Moi boas, María. Hola, Marina. Como andamos e que nos presentas hoxe? Pois hoxe comezamos con un título, a min gustoume moito. Margarita Dolce Vita, que te parece? De entrada xa, Xa, agora, non? Sí, Gústame. gusta, gusta. Bueno, a ver, Stefano Beni eu penso que é un dos autores italianos actuales que máis fama teñe, non? A día de hoxe, dos vivos, digamos. Entón aquí, inda que en primeiro, así nun primeiro momento parece que estamos falando dunha novela xuvenil, sí, sabes, iba a o preguntar. Título e todo, pero non, en realidade a protagonista Margarita ten 15 anos, pero si sí é certo que ten unha visión da vida, digamos que inxenua, pero ao mesmo tempo é moi irónica. Entón ela quere arranxar os problemas do mundo desde a súa visión, non? Pensa de 15 que anos sí, pero é moi crítica e moi, pois eso, irónica. Por exemplo, unha das cousas que di é que os adultos deberían deixar de facer películas onde triunfa a xustiza e cando non é facer que a verdade. xustiza triunfe Triunfe na fora vida das real, películas, na non? vida real. O sea, Sí. Que realmente ten, eu creo que ten cousas interesantes que dicir. E un día, pois, chega, construyen ao lado da súa casa un edificio e aparecen os del Bene, que son os novos veciños, que pouco a pouco van a ir conquistando a cada un dos membros da súa familia, menos a ela. É como se ela, digamos, tivese a visión real Un do que é. recelo. E entón, bueno, a través de eso, pois, ximos ir coñecendo un pouco esa, eu diría, nin así en algún sitio, e quizá teñan razón despois de ler o libro, ven sendo un pouco como Mafalda, se Mafalda tivera 15 anos, un pouco máis maior. Estivese actualmente, aunque Mafalda tamén... No, Mafalda igual, non pasa o tempo, no, é por decir, eso, é a tempo, sí, a sí, por temporal eso digo, total. entón é un pouco Entón, ese tipo entón de temos unha personaxe, italiana, sí. Margarita Dolce Vita, que unha visión da vida de hoxe, de 15 É anos, unha crítica, realmente é unha moi crítica, unha crítica crítica ao mundo ao mundo actual. Moitas cousas, sí. E dis que para adultos, aínda que Sí, os poden ler poden tamén ler tamén os... sí, adolescentes poden lerlo tamén sin problema, pero realmente sí está escrito máis para maiores que para adolescentes. E para poder, para intentar cambiar o mundo, ¿no? O mundo que vivimos Eso e as é o que la injustizas. queren. Pois xa saben, a visión actual a través dos ollos dunha rapaza de 15 anos e ademais moi crítica co todo o que nos sucede ao noso alrededor. É escrita por un dos, eso decimos, dos autores italianos Sí, máis polo importantes momento, sí. deste tempo, Stefano Beni. Pois xa saben, non o perdan.